son Sara Laje e dedícome a facer vestidos de noiva, son modista. Pois empecé un pouco, casi te diría que por casualidade, porque sempre empecé facendo vestidos en branco, porque me gusta moito traballar con texturas, traballar os patróns, é como un pouco o que máis representa o meu traballo, non? E claro, en blanco apreciase moitísimo máis eso. Entón, a raíz de que empezou Instagram, redes sociales e demais, eu iba colgando as cousiñas que facía, participando no desfile de camariñas, tamén as coleccións eran en branco, a xente empezou a asociar que facía vestidos de noiva, entón empezaron a chamar e aí vin o filón tarde, pero vino. Todas as noivas que veñen aquí nos facemos sempre vestidos exclusivos, a medida para elas. Entón facemos unha primeira entrevista donde elas nos explican un pouquiño pues, como se queren ver, a raíz de aí facemos deseños, dentro dos deseños eleximos con elas ou variamos o que faga falta e logo empezamos xa co proceso de confección, son como 5 probas, vaise facendo pouquiño a pouco, elas vanse vendo, van elexindo, nos asesorándolles e é un pouquiño así. O que máis me gusta, gustanme moitísimas cousas, a ver, gustame moito a parte de deseño, de experimentación, de probar texturas novas, patróns novos, gustame moito traballar ca xente, aínda que, bueno, todo o proceso a veces pasa por momentos máis complexos ou máis complicados porque as persoas tamén se poñen máis nerviosas, pero gustame moito traballar coa xente, ver como se ilusionan, non sei, é unha parte moi bonita e a vida no taller. Para min estar encadrada en Artesanía de Galicia é algo super bonito e super importante, porque son unha apaixonada realmente de, xa non só da artesanía, sino da nosa tradición, da nosa cultura, do noso povo, e me parece que é como un sello de identidade e realmente me sinto super afortunada de que o meu traballo leve un pouquillo ese sello como de Galicia, porque son moi galega. Sí.